O tema que nos trae hoje aqui é um tema que nunca deverá chegar a um parlamento, já que ou a corrupção ou os problemas do mal uso dos fondos públicos, neste caso é algo demonstrado que se utilizaram indevidamente, que se pagaram obras de instalações que já estavam realizadas e, de feito, pola vía administrativa, este señor tuvo que devolvelas. E bastante duro para a poboación que está pasando mal, pois ver que estes casos que non cesas. Ese é o caso do señor Rogelio Martínez, que é o máximo representante do goberno galego na provincia de Ourense, como pode ser o caso do alcalde de Barbadás, que se olvidou de pagar o IRPF durante 5 anos. Isto dá un moi mal exemplo á sociedade na que vivimos, na que, por desgracia, existe un fraude generalizado que poderíamos decir que é estructural e que afecta a moitas capas da sociedade, e desde as institucións públicas e desde os que temos a obriga de actuar correctamente, de dar exemplo á sociedade, pois surgen estes casos. Se non tomamos ningún tipo de medidas, pois mal vamos. A min gustaríame enseñarles a todos vostedes esta fotografía que aparece no Facebook, que é dun rapaz de 22 anos que escribe farto: "Vuestros sobres, nuestro exilio". Por desgracia, neste momento en Galicia e en toda a sociedade española, un montón de rapaces novos están se vendo obrigados a marcharse por non encontrar unha forma de vivir aquí, e por encima están vendo que existe unha corrupción xeralizada todos os estamentos da vida pública galega, sexa a nivel judicial, estatal, autonómico, municipal, e están fartos disto porque ven que todas estas corruptelas que existen en multitude de administracións pois os están empuxando a marcharse. De feito, actualmente existe unha plataforma de xóvenes afectados por esta nova inmigración que di: "Non nos vamos, nos echan". E eu creo que teñen toda a razón do mundo. Desde o Parlamento Galego creo que debemos dar exemplo do que debe ser un comportamento ético na vida pública. Non é de recibo que unha persona como Rogelio Martínez, que está manchado por malas prácticas, cando menos de carácter administrativo, por utilizar mal fondos públicos, fondos da Unión Europea, neste caso, pois creo que o goberno galego non o pode manter no cargo. Se vostedes insisten en manterlo no cargo e non pedirle a Xunta de Galiza, que a Xunta de Galiza debe responder este Parlamento, que non o revés, pero recordar que todos os cargos da Xunta de Galicia emanan deste Parlamento, pois creo que desde aquí deberíamos mandar un mensaxe claro ao goberno galego de que calquera persona que non teña un comportamento ético ni desde o punto de vista penal ou ben administrativo, que malgaste os fondos públicos, que os utilice en beneficio propio, como así se demostrou no caso de Rogelio Martínez nos tribunais, pois que non pode seguir. Nos queremos, desde a oposición, e supoño que tamén desde o Grupo Popular, tenemos gobernantes limpios que den exemplo a toda a sociedade de qual é o proceder que hai que seguir, non? E eso debería ser o que nos chamamos a ética na política, porque dificilmente vamos a conseguir que os nosos ciudadanos nos apoyen para afrontar esta crise se nos non lle damos exemplo. Algo moi significativo, falando de un asunto que afecta directamente ao goberno galego, que non teñamos a ningun dos seus membros aquí, e está, he visto que non lhes gusta comparecer, como o señor conselleiro de Educación e Cultura, que negase a recibir a xente, nos profesionais das artes escénicas, a xente que traballa duramente pola cultura deste país, a xente que fai posible que a cultura galega pois reverdeza, pois non o recibe. De feito, fixeron este cartel
que o conselheiro está missing, pero eu tenho que dizer a xente das artes escénicas que non só está missing para eles, sino que está missing para todo o povo galego, como se pode ver agora o seu escano galego. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Fernando Carrillo.